O proxecto de construción dunha rotonda na C550 á altura da Barquiña, en Noia, e dunhas novas beirarrúas dende esta zona ata a Alameda someteráse á exposición pública nos vindeiros meses do 2020. Así o indicou o alcalde da localidade, Santiago Freire, tras unha reunión mantida con Alberto Núñez Feijo. O rexedor noiés Santiago Freire anunciou o proxecto de construción da rotonda da Barquiña en novas beirarrúas ata a Alameda noiesa tras a reunión mantida co presidente da Xunta Núñez Feijó. A intención por parte do Executivo é que obras hai a exposición pública nos primeiros meses do ano 2020. Freire amosou a súa satisfacción polos avances na construción desta glorieta, pois é un dos principais accesos á vila. Ademais desta e da nova construción dunhas novas beirarrúas, o alcalde noiés explicou que se axustará o eixo do viario para evitar que os vehículos se suban ás beirarrúas para aparcar e as danen. Na reunión abordáronse varios temas. Un deles é o relativo a esa implantación dunha glorieta na estrada comarcal Noia-Muros para mellorar a regulación do tráfico na a saída da Barquiña, para darlle maior fluidez a ese tránsito do tráfico nese punto. E tamén a construción dunhas beirarrúas dende o cruce da Barquiña ata a Alameda de Noia. Esa construción das beirarrúas contemplaría a renovación total das beirarrúas existentes, faríase unha actuación similar ao que se vende facer na travesía de San Bernardo, con acondicionamento de novas beirarrúas, colocación das canalizacións de abastecemento de agua, saneamento e colectores de pluviais, as canalizacións necesarias para deixar xa rematados esos servicios. Ao mesmo tempo, desplazaríase o eixe do vial, estableceríase dous carrís de circulación algo máis estreitos que os actuais para que quedase posibilitado o carril de estacionamento de vehículos nun dos laterais, na marxe esquerda, mirando dende a Barquiña hacia Noia, quedaría habilitado como carril de estacionamento. O problema que hai na actualidade é que ao existir pouco ancho entre pouco espacio entre os carrís de circulación e as beirarrúas, moitos dos vehículos en toda esa longitude aparcan montando esa beirarrúa e acaban provocando un deterioro, dañándoa, e non hai, digamos, un carril de estacionamento cas dimensións necesarias para que se poda estacionar en condicións de seguridade. Igualmente, a delegación noiesa presentoulle ao presidente da Xunta unha proposta para a creación ou a reforma do actual centro de saúde. Esta podería situarse nunha parcela de titularidade municipal en San Lázaro de 660 metros cadrados e emprazada nas inmediacións da capela e que é urbanizable, polo que non habería problemas para facer nela o novo centro de saúde. Abordouse tamén o tema da construción dun novo centro de saúde en Noia ou a ampliación do existente. Valoráronse as dúas alternativas. De feito, o Concello de Noia ten a disponibilidade de poñer a disposición da Consellería de Sanidade unha parcela na unidade de actuación número 3 de San Lázaro, onde podería construirse un novo centro de saúde e tamén dotar ese edificio de determinados servicios, porque é unha parcela que ten unha edificabilidade en 5 plantas que permite un aproveitamento de máis de 3.000 metros cuadrados distribuído en 5 plantas, e podería valorarse a posibilidade de compatibilizar o uso asistencial sanitario como centro de saúde e adicar as outras dúas plantas a outras instalacións da Xunta de Galicia ou a outras instalacións que fose preciso prestar aos veciños de Noia na mesma zona. O Concello de Noia xa entregou toda a documentación aos técnicos da Xunta, que recentemente visitaron a parcela. Está a espera de que Sanidade faga unha valoración aproximada do custe que tería facer un novo centro de saúde e remodelar o xa existente para escoller a mellor alternativa.